O lar, meu lar, o lar, o noso lar, o lar, meu lar, o lar. Xa temos o librodisco de Canto a Cuco con Uxía. Magín, queredes saber como vai ser este concerto? Como vai ser ao vivo? Pois en principio só con nós, os músicos, pero estamos preparando a maxia do teatro con Ignacio Vilariño, distribuído por Urdime, e a maxia da música con Guillerme Fernández e Santi Cribeiro non os dous. Magín, e Puxi. Vivimos nun bloque enorme, ocupando o cuarto andar deste edificio disforme. Nos temos o noso lar, janelas cuadriculadas, sen horizonte o paisaxe, no portal elevadores, e no sótano garaxe. Desde as xanelas eu vexo concerto, medo e receo, antenas de televexo e as nubes que están no ceo. Antenas de televexo e as nubes que están no ceo. Non temos porcos nin vacas, nin lareira, pozo e aira. Non temos orreo nin horta, nin cerdeira nin mazaira. Mais temos aspiradora, xiradiscos, fregadeira, televexo, batidora e unha estupenda neveira. Eu teño unha habitación toda chea de brinquedos, e como un reino fada